Acadei a categoría de Asobal en 1988 e logo en 1991 a categoría internacional. O curso fixeno en París integralmente. Foi un curso especialmente difícil para min porque non había mulleres no mundo que tiveran esa categoría e a Federación Española, para poder justificar a miña capacitación, tivo que aportar o vídeo da final que pitei eu en 1990 en Pontevedra, a final da Copa do Rei. Unha vez cumplido ese requisito, a Federación Internacional aceptou a miña presentación en ese curso internacional. Para min era moi importante non fallar as persoas que confiaron nas miñas capacidades. Ese primeiro ano, a tempada 88, 89 e 89-90 foron dúas tempadas especialmente delicadas por ese motivo, ¿no? Temos que ter unha capacitación física, que esa é fundamental, saber xestionar grupos humanos, porque o nivel de conflictividade nun partido é moi grande. Tamén temos que ter un gran coñecemento das reglas de xogo e coordinarte co teu compañeiro ou compañera é fundamental. A primeira final da Copa do Rei en 1990 en Pontevedra, ese foi un momento moi especial. O ano pasado, no mes de xuño, recibín o recoñecemento de formar parte de Hall of the Fame de Asobal. Pola miña trayectoria en 19 anos que estive dirixindo encontros en Asobal, cando me comunicaron a decisión e o recoñecemento, foi unha das veces, as poucas veces, que chorei de emoción, porque para min recibir este premio resúltame especialmente emocionante, ¿no? Todos na vida pasamos etapas complicadas, ¿no? E o mundo do deporte, pois, é especialmente duro, ás veces, e sobre todo se és muller, como é o meu caso, e levo loitado moitísimo polos nosos dereitos que moitas veces non son recoñecidos. Que no teu pobo, a xente que me coñece, porque me coñecen moitas persoas, pois é especialmente emocionante, porque, en definitiva, moitas veces dá igual a cor política. O importante é poñer en valor os proxectos das persoas e o que facemos polo ben da sociedade en xeral, ¿no? E eu sinto que se recoñece o esforzo de tantos anos que levo feito na defensa das mulleres e na defensa das mulleres no mundo do deporte, que é un mundo especialmente duro e discriminatorio. Chámome Cristina Fernández Ciñeiro e son a primeira muller árbitra internacional de balonmán